José Cabo escoitamos as obras. A primeira delas é unha obra de xuventude que tiña tocaba pois 22 anos así, de feito está feita nun contexto estudiantil. Estaba nese momento, tocaba estudiando en Madrid, está coreano en San Jun. Esta peza é un exercicio de composición da clase de San Jun, pedille aos alumnos que fixeran unha peza con elementos tonais. Tocaba pois partindo un poema moi contemporáneo xaponés, fixe unha especie de improvisación con unha música modal. Acabou facendo esta obra que é a ópera prima. Tocaba a primeira obra que escribí precisamente para piano, non é casualidade, porque tocaba os seus inicios en Japón. Os seus primeiros contactos con a música foi a través do piano, tocar tamén a través da música occidental. Por iso tamén o piano é un instrumento que personifica como ningún outro probablemente a interculturalidade que está detrás de toda a obra de Hosokawa. Unha cosa que chama moito a atención desta peza, que vedes que é un exemplo completo de horizontalidade, de líneas, chama melodía, por esa idea que inculcaba moito San Jun da importancia das líneas, das melodías, esas notas, conceptos estéticos asiáticos de unha nota melismática que continúa, con adornos que volven, conceptos como o Yokyaku. Hosokawa, bueno, pues, se ve que está aprendendo estas leccións de Jung que realmente forman parte xa do seu haber compositivo, porque, por exemplo, no último dos estudios que va a tocar e
tamén se subtitulan melodías, o sea que está esa idea, incluso en 2013, ¿no? Despois de tantos anos, de 1977, esta primeira obra. E, bueno, Hosokawa, cando escoita ahora esta obra, recoñece que é un pouco naif, ¿no? Recoñece os anos de aventura, pero daquelas casas tamén pois ve unha intuición, uns elementos que curiosamente eso, se forman parte do seu universo musical, que é unha cosa moi curiosa, que acaba de unha carreira inusualmente exitosa, desde claro, e obras como estas hai elementos que realmente son as señas de identidade da súa producción, con tan só 22 anos, ¿no? O sea, que esa súa voz creadora se foi definindo a unha idade bastante temprana. Con todo, a segunda obra que toquei ver, Nachtschlange, que de mediados dos 90, pues, vemos a que é unha obra en calquera caso moito máis elaborada, un compositor moito máis maduro, e marca un momento importante na súa carreira, porque a mediados dos 90 pues, Hosokawa sinte que está realmente emancipándose como compositor, un momento no que produce obras moi importantes, con un aspecto de temporalidade vertical, en esta obra aparece bastante estos cortes, ¿no? Sale como peza a peza, con un corte abrupto, un tamén forte, corte no tempo, e a partir de aí se abre unha escoita profunda de sonidos de ecos do instrumento, unha paisaxe sonora, que nesa época pues, hai bastantes obras con título de paisaxe, landscape, que bueno, ten unha pegada tamén de os estudios en Occidente. Hai, por exemplo, o comezo está basado nunha serie decafónica de Anton Weber, o texto do Soplo do Pajete, ainda que é casi como unha excusa para iniciar a peza, escoller esas alturas, e depois seguir realmente casi idea. Realmente, moitos dos elementos da música de Hosokawa, os ollos dos occidentais son realmente fascinantes e queremos analizarlo, pero ao final pues, nos vamos a topar ou a chocar con esa ambigüedade, esa intuición que son tan propios da cultura japonesa, no que hai elementos como esto, a estereodecafónica definida, Anton Weber no inicio, unha técnica de composición baseada na poesía clásica japonesa, en que cada frase comeza con un elemento anterior, se encadena, igual que facían os poetas antigo Japón, poemas que se chaman renga, pero ao final todo está utilizado eso, un xeito intuitivo, ambiguo está, pero non está, non vamos a tocar os elementos como sistemáticos e racional. Es un aspecto dos que hoxe se contrapone, ¿no? Escoitar Bach, escoitar Hosokawa é un gran admirador de Bach, que para ele personifica tamén o que é a música occidental, as grandes estructuras, edificios, construccións racionais, frente ao xeito de facer en Japón. Bueno, o que escoitamos de Marcello, un arranxo de Bach, pois tivo moita influencia tamén en Bach, ese estilo italiano, e feito nos autores italianos, podemos escoitar ecos deste segundo momento, o concepto italiano tamén revelou, o segundo movimento, bastante claro. O que vou a tocar ahora en continuación vai ser xa o bloque continuado dos 4 últimos estudios de Hosokawa para piano, que son as obras máis recentes que ten para piano, intercaladas con outros arranxos de Bach. O primeiro deles, un preludio coral que arranxo eu, porque Hosokawa tamén arranxou para diferentes sets instrumentais, entón está un pouco este xogo de Bach arranxando a Marcello, Hosokawa arranxando a Bach, neste caso eu arranxo tamén a Bach, e despois os outros grandes pianistas como Wilhelm Kempff, un siciliano, ou Bach recortou ese arioso segundo momento do concerto para clave de cordas, que casi convirte nun autor dos atentos e de arranxo. E do Hosokawa, destos 4 estudios, os 6 que ten, pois son estudios que tratan xa especificamente o tema de linearidade e da arte da caligrafía tradicional en Japón, solo. Os mismos títulos se pode ver, ¿no? Que indica a veces pues, dúas líneas, línea de punto, unha línea, que é o primeiro dos estudios que vou a tocar un haiku, o que tamén podemos prever que vai ser a peza máis corta de todas, porque está todo inspirado na idea caligráfica do haiku. Entonces vamos a ver elementos parecidos aos que escoitamos en Nachtschlange, esos cortes verticais do tempo, que ele, pues, neste caso, facendo esa metáfora para a caligrafía,
sería, decía, como contacto do pincel do lienzo, e este sonido que queda sería todo o trazado que fai, aunque que sea o silencio, sería cando deixa de trazado e de delinear ese carácter. En calquera caso, o movimiento de retorno no aire, ata o punto de inicio, punto neutro, tamén é moi importante, así como o previo. Entonces, bueno, os silencios son moi profusos na hora de Hosokawa, que teñen unha importancia clave, ¿no?, como generador de como ese yin-yang, ese imperialismo, esas ideas do budismo. De feito, Hosokawa a veces se define a sí mesmo como un calígrafo, non como un compositor. El diseña un carácter, arranca folla, diseña outro, esas son as pezas. Entón, bueno, fai por número 3, o número 4, con o subtítulo Maxia, 2 mans e 3 líneas. Entón, bueno, aí o que se está baseando Hosokawa en un xogo tradicional japonés que tamén hai aquí, que é o Ayatori, que é isto de poñer os fios ou cordas entre as mans, de facer formas, ¿no?, entre outras personas. Entón está esta idea visual tamén de que con 3 líneas pues, surgen pues, reacción que teñen esas líneas de diferentes formas. Curiosamente, este xeito de traballar de Hosokawa, a linealidade, 2 líneas, 3 líneas, tamén se pode conectar moi fácilmente no tratamento e na textura que genera con obras de Bach como as invencións e sinfonías, ¿no?, as invencións a 2 voces, as sinfonías a 3 voces, esa idea lineal bastante fácil de estudiar. Despois o quinto e o sexto estudio, o quinto Anga, que é ese, bueno, mal humor ou ese odio de Hosokawa que de broma sempre comenta que era o mal humor por ter que compoñer para piano, porque, claro, pensamos o piano un instrumento europeo feito para e por a música europea con unha afinación moi concreta, de unha división de 12 pasos dunha octava, que é casi anti o uso musical que pode haber en Asia, ¿no? Un instrumento para facer preocupación do sonido unha vez que se produce, con unhas características e un timbre, además que remite inmediatamente a toda unha tradición clásico-romántica europea. Entón, tanto para Hosokawa como para moitos outros compositores asiáticos, é todo un reto compoñer para piano. Vos ser de broma, sinto que esta peza era como un fado que tiña a frustración de ter que compoñer para este instrumento, pero en calquera caso, nestos 3 estudios, se autoimpón a máxima de non utilizar ningún tipo de técnica extendida, ¿no? Nas clangres sí que vimos pues, como manipulaba as cordas directamente. En nosos estudios, que son recentes, 2013, temos a un compositor tan recoñecido con unha idade xa de madurez plena, pois, bueno, tamén vi bastante del seu proceso creativo de poñerse ese tipo de máximas como un exercicio de composición. Bueno, comentaba antes, os últimos estudios vi que volve con esa idea que inculcou xa Jung desde os anos de estudios de composición, a importancia da melodía, do canto. E por eso, se calhar, tamén personalmente o percibo como as obras, porque hai unha serie de obras tituladas Lied, ¿no?, desde flauta, con cello, etc., que as percibo como unha influencia francesa bastante importante. Se poden escoitar, creo que facen ecos de Debussy, a través de Messiaen, probablemente, e todo isto a través de Nietzsche, máis probablemente ainda, foi unha das influencias máis importantes na música de Hosokawa. Nada máis, non me acordo máis. Vou facer ese bloque seguido do terceiro ao sexto estudios.
peza que se supón que tocaba nese momento non puso no catálogo por considerarla se cada unha peza menor, respecto de que foi composta como asallo de un aniversario que non estaba no CNISET, no Instituto de Estudios Avanzados en Berlín, para o director do Instituto de Estudios Avanzados. Bueno, está baseada na melodía esa famosa de Sakura, Sakura. Aquí volve a utilizar algunhas das técnicas de manipular a base do piano directamente, pero non no sentido de que o facía, por exemplo, nas claves, sino que aquí busca máis unha imitación do koto, probablemente do instrumento tradicional japonés, para remitirnos un pouco a esa resonancia.